É unha sentenza pioneira en España, resolve que matar a mascota da parella para facerlle dano non é só maltrato animal, senón tamén violencia vicaria, unha forma de maltrato psicolóxico. Neste caso, nas Palmas de Gran Canaria, o acusado matou o can da parella tirando por un acantilado en presenza da muller. A novidade da sentenza ditada polo Xulgado de Violencia sobre a Muller número 2 das Palmas é que aplica a perspectiva de xénero a un delito inicialmente tipificado como maltrato animal, ao considerar a xuíza que a morte do can foi o instrumento elixido polo acusado para lle causar un dano psíquico á súa parella. Amplía o campo onde detectamos feitos que se podan calificar como feitos violencia contra as mulleres. O cal é importantísimo porque iso que nos ven a decir é que a violencia é transversal. O acusado recoñeceu que en presenza da súa parella, a que xa ameazara noutras ocasións, lanzou por un acantilado a súa mascota causándolle a morte. A muller precisou 90 días de curación. A valoración tense sempre que facer en relación co tipo de vínculo, se é un vínculo moi profundo, pode causar un dano psicolóxico, afectivo, emocional grave. Ao ser considerado como violencia vicaria, as consecuencias penais son diferentes. A parte de 12 meses de prisión, imponlle unha orde de afastamento e prohíbelle que se comunique con ela. Porque o que pretende a xuíza precisamente é terminar con toda esa traxectoria de control e o obxectivo de control e coacción que viña caracterizando, parece ser, a relación que tiñan como parella. A sentenza é firme porque o acusado admitiu os cargos e conformouse coa pena.